neurolóxicos que ven que ten diálisis ou que acuden a urgencias non deixen parte importante do seu salario no parque, e que ademais é un hospital que, a pesar de recién inaugurado e que se inaugurou todavía con obras e con problemas, aí está a paralización do hospital en este momento, aparte de todo isto, é un hospital donde realmente parece máis un centro comercial que un hospital, ¿no? Donde cada 2 por 3 aparecen vías de agua, peitos que caen, etc. ¿no? Por lo tanto, queremos un hospital 100% público e esperemos. Deste goberno non esperamos nada, pero esperemos que se hai un goberno decente en Galicia no futuro, revierta a situación, porque nós vamos a exigir ao goberno que sea, goberne con goberne, que en Vigo teñamos un hospital igual que o teñen os coruñeses, os de Santiago, etc. Un hospital 100% público. Parece que todo vai seguir adiante, antes traslados probablemente se iniciarían o día 21, sabes que se daba xa o visto vos, temas de seguridade, non confiar en esta avance. No, vamos a ver, o xerente incluso fala de negociar, e non estamos dispostos a negociar, incluso as pequenas cousas, pero o problema non son as pequenas cousas, que son importantes. Queremos un parking público para todos, eso é algo, pero no contexto non é máis importante, sendo importante, o importante é que o hospital teña que ser público, e non vamos a seguir. Temos a semana que ven xa convocadas asambleas no centro de traballo, vamos propoñerle aos traballadores que fagan movilizacións, temos o día 21 un encontro sindical social coas demais xuntas de persoal que están aquí apoiando a convocatoria de Vigo, pero tamén temos convocado aos concellos da comarca de Vigo, temos convocado ás forzas sociales que queremos, porque é un problema de todos, non é un problema só dos traballadores da sanidade pública, é un problema da ciudadanía que o está pasando mal, é dicir, hasta fai 4 días prácticamente os enfermos con dietas especiales, si querían ter a dieta especial, tienen que ir a comprarla, si querían ter unha botella de agua tamén, e polo tanto, ahora ateñen porque a pon os Sergas, todo o que a concesionaria non cubre, o cubre os Sergas, que é co salario de todos, ¿no? De todos os ciudadanos, e polo tanto, nós vamos a seguir e esperemos revertir a situación cando haxe un goberno que realmente xa sensible coas posicións dos ciudadanos e dos traballadores. Gracias. A ver.